O 17 de maio celébrase o Día das Letras Galegas. E ano dedícase a Luísa Villalta. Luísa Villalta naceu na Coruña. Tiña unha irmán pequena chamada Susana. Estudiou en Santiago de Compostela. Foi profe en lengua galega en varios institutos. Me gustaba tocar el violín. Gustaballe moito tocar o violín. Creou un grupo musical folk. Luísa escribeu moitos libros. Poesía, teatro e xornal. Feliz Día das Letras Galegas!